Os profesionais agardan unha boa campaña do mexillón. O peche pola marea vermella afectou, pero o bivalvo ten bo tamaño e espérase que o comercializar teña tamén un bo prezo. O 2026 está a ser un ano complicado para a cría de mexillón. Os profesionais fixeron fronte a varios episodios da marea vermella, polo que a produción freouse debido á chegada desta toxina, o que está a afectar polo momento de forma negativa a extracción. A verdad que o de Marea Roja levamos casi 6 meses. Abreu aquí, abreu outro día, cerrounos aquí no polígono Noia e Murusá tamén, cerrounos por un cierre cautelar, que fan os cierres cautelares, ese sin foi que houbera toxina, pero bueno, xa abreunos outra vez. Esperemos a ver como está a campaña, parece que este ano que pinta bastante ben, está para ser, ten bastante comida, ten bastante carne, e bueno, esperemos que sí, contase a ver, que veña unha boa campaña. Formosos sosten que todo parece indicar que a vianda é óptima para a conserva. No mes que estamos, no mes de agosto, as conserveiras están a maioría delas cerradas e a cocederos, e agora xa en setembro xa empezan todos. E bueno, por eso que hasta ahora non estábamos nerviosos. Esperemos que agora a toxina si nos deixe traballar. A marea vermella achega nutrientes ao mexillón, polo que se agarda unha boa campaña, pero Esperemos que non se descompoñan os precios, porque a xente moitas veces cando quere vender todo xunto, pois bueno, estuvemos cerrados, houve temporadas que estuvo Galicia toda cerrada, todos os polígonos, e agora están casi todos abertos, quedan moi pouquiñas bateas cerradas. Entón esperemos que a xente non se poña nerviosa e quera vender todo xunto. O mexillón está en bastante boa calidad este ano, eu creo que hai anos de momento que non se ve tan boa calidad como este ano. Esperemos que siga así. Sempre está a mellor calidade sempre noviembre, diciembre, outubro, noviembre, diciembre. Agora mesmo no verán é cando empeza a estar cheo, a estar gordo, vamos. O sector mira con esperanza esta campaña despois de encadear varios anos difíciles con produto de menor tamaño.